tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde, como cada tarde. Estamos en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Bueno, xa somos máis de 9.500 platters, así que arroba Voltas co Prato. E temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, que imos subindo pouquiño a pouco, de verdad. Queremos chegar aos 10.000 e queremos chegar aos 12.000, que é o obxectivo superar o luar, xa o sabedes, de Xosé Ramón Gallos e de Esther Estévez. E neste programa hai receitas que máis ou menos ides poñendo nós, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Hoxe temos connosco a nosa queridísima Merchi Rodal. Un aplauso para ela. Que te pasou? Cociño eu solo. Sí, deste só, ti. Así a dúas cociñas. Como estás? Ben. Eu non me podo olvidar nunca, e onte olvideime, de cada vez que ves aquí dicir que temos connosco a deusa das tortas. Sí, é increíble, eh? É increíble, de verdade. É increíble vela, de verdade, aquí ver como cociña, nótase que é divina. Que exagerado, Entendes? que exagerado. Bueno, hoxe temos un día así, digamos, un pouco especial porque volve, sí. Está con nós o único, o inigualable, o grandioso, o animal dos fogóns, a coleta dourada da televisión de Galicia. Que pase, por favor, Don Xulio Mato. Un aplauso para él. Hola, Merchi. Ala, mira, aquí está, existe, está vivo, Dios. Mira a música. Non sabía xa con quen meterme, Xulio. No, home. Que semana máis dura, Eu teño o lombo descansadinho. Foi unha semana moi dura, de verdade, Sí, bueno. Pasei no mal. Si, pero bueno, xa estás aquí. Xa, me sigo vinte moito contento. Sí. Bimbos, Home, claro, pero é o que tens que fazer, quero dicir, tampouco... Que vas facer no teu tempo libre? Vernos? Verbos. Claro, vernos. Claro. Bueno, pois, señores e señores, xa temos aquí a Merchi Rodal, a deusa das tortas, e temos a coleta dourada da Televisión de Galicia, a ver que nos trae... Plateada, máis ben. Sí, un pouco xa prateada. A ver que nos trae a nosa queridísima Ana de Lugo. Ola, boa tarde, son Ana da Asociación A Muralla de Lugo e viño a Voltas co Prato para facer a receta de macarrós. Na casa gustanos moito a pasta, eu fago salsa de tomate na casa, boto cebola e allo con aceite nunha pota, sofrío un pouco, despois boto pimento rojo e verde, boto tomate, boto a batidora, cozo o macarrón á parte e despois mezclo todo e cómese. A ver se os cociñeiros de hoxe me dan máis recetas para poder aprender algo máis. Bicos para os cociñeiros e para o público e para todos en general. Pois aí estaba Ana de Lugo, que nos decía que quería pasta, que fai unha salsa así moi faciliña coa pasta. Nós vamos intentar darlle unha voltiña máis, como nos gusta neste programa. Vou deixar empezar a Xulio, vale, que me dan toda a semana, igual, se sinto un pouco mal. Non me sinto malo. Xulio, que vas facer? Pois vou facer... Para empezar, vou facer a pasta, que xa fixemos varias veces, pero nunca está de máis recordar como se Vas fai. meter no corpo de Begoña? Super xixelo, no. Begoña ten o seu corpiño, eu teño o meu corpiño. Vale, vaste begoñizar. No, vou facer pasta. Vale, perdón. Vou facer pasta. Fácil. E vou moi sinxela. Vale. E vou facer unha salsa ainda máis sinxela a cada convidada. Vou facer un pesto, pero sin alfábega e sin piñós. Vas facer- Moito máis económico para que se entre ben a todo o mundo e non repita. Vamos de Porque pasta alfábega- con pesto. Pasta con pesto. Vale. E brócoli. Pasta con pesto. É que é? Pasta con pesto. Ah, pensei que iba a dicir algo máis. No, Pasta, no. pasta con pesto é a nosa deusa, que vai facer? Pasta con pisto. Ah, entón Pasta temos con pisto. pasta pesto pisto, hoxe no programa. Pasta pesto pisto, vale, moi ben. É o pisto que vai levar. Vai levar un montón de verduriñas, porque sabes que me encantan as verduriñas e vai a ser espectacular. Pois vou no facer, vale. punto. Vou no facer porque que vai quedar moi ben. Señoras e señores, hoxe temos unha batalla inigualable no Voltas co Prato. Hoxe temos pesto contra pisto. Xulio, algún día cambiarás a cara? No, gustame esa. Ha de temblar así. Bueno, pois... Ténsame aquí. Ténseche aquí, ou desténseche. É moi bo, pois... É moi bo, o cuello. pescozo. A miña edad. Pois, señoras e señores, cociñamos pasta con pesto e con pisto na Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, imos palo. A ver, don Xulio, como faz a pasta? Non te trabucache, pasta, Nada, pesto, tío, pisto, pasta. porque é o primeiro día que estás, entón teño que parecer formal. Claro. Dixe unha directora, É hoxe fai no normal. ben. A ver esta señora. Avísame dentro de 12 minutos. Xa está. Teño cara de reloxo, verdad? Sí. Son a Torre da Berenguela, ou algo, non? Tienes ti que son todos.
Vale, pois, en 12 minutos a ver se avisamos a Deus dos temas. Vale. Veña, contanos como vai ser a torta. Moi sinxela, O sea, a torta, perdón, a torta. A pasta. Bueno, mira, 500 gramos de fariña e 5 ovos. Por cada 100 gramos de fariña, un ovo, vale? Ah, vale. Nada máis. O sea, a proporción é... E con isto... 100. 100. E con isto xa temos la... Xa está. Nada máis. Xa está. Mesturar ben e deixar repousar unha horiña. Pero isto é máis fácil que o que facemos moitas veces. Claro, non? este é super sinxela e moi resultona. Begoña moi complicadora. A Begoña además gustalle sempre Sí. dar o seu toque especial, Sí, non? e gañar, moito lle gusta gañar, Uf. Moito lle gusta gañar a Begoña. Pero Algún bueno. día contaremos A ver se gaña este domingo, É verdad que este domingo Begoña pode ser a mellor cociñeira de Galicia, Millor cociñeira ou cociñeiro. Ou cociñeiro, O sí, sea, sí, sí. millor de todo. dos que cociñan. De todo, en plan, todas Sí. as persoas que se dedican á cociña pode ser a mellor de Galicia. Begoña. No, atención, Sí, Atención. é verdad, é verdad. Pode ser Begoña, que vedes todas as tardes aquí neste programa, Sí, a sí. persoa que mellor cociña de Galicia. Sí, señor. Bueno, cando lle deixo eu. Cando lle deixes ti. Así podes decir en plan, bueno, eu a veces ganolle. Sí. No, pero ojalá. Moita sorte, Begoña. Nós estamos a tope con ela e estaremos ali, Sí, para sí, sí. apoiar a morte no Fórum Gastronómico na Coruña. Bueno, a xente da casa que nos chame é 664-483-419 e se é o teléfono da Voltas co Prato ao que tedes que chamar. Se queredes falar con nós, falarnos de pasta, de pesto, de pisto ou do que queirades con que acompañedes a Pasta, pasta. pesto, pisto. Moi ben, Non trabucas, No, hoxe Pasta, estou, pesto, pisto. teño a lingua solta. Posto. Pasta, pesto, pisto, posto. Non me prendes. Moi ben, moi ben. Sí, é así. Bueno, pois eso, chamádenos a Voltas co Prata, recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Na televisión das pastas, dos pestos e dos pistos. Viñeches moi ben, Viñeches moi ben. Estou contento dos días estes que tuvo o Xulio Mato así, Sí. libre de nós. No. Libre de nós. Botei de menos tamén, Sí, home, Ahora claro, podes eso. marchar que eu teño que simplemente teño que amasar. Hasta sabe botarme fora, é increíble o que mellorou este rapaz co paso dos programas. Vamos a dar un aplauso a Cañetas mentre vai xunto Merchi. Pídelle un Un aplauso. aplauso para Cañetas mentre vai xunto Merchi, ó. Veña, podes ir indo. Vamos con Merchi, Rodal. Por aquí. A ver, querida Merchi. Teño a pasta, que como vas me avisar dentro de, Bueno, 12 mellor minutos xa desde que quedan... che dicen, claro, 10 minutiños. No, máis ou pero menos. igual, ou así, bueno. Está por aí, a pasta está Quedan cocendo. 10, están me dicindo, quedan 10. Pasta fervendo aí, 12 Vale. minutiños para que quede al dente. Son os cóbados estes, non? Sí, enormes, Os cóbados, cóbados. grandes, sí, sí. Aquí temos a tisola con un pouquiño de aceite xa quente e vamos a torrar un pouco de touciño, Ah, touciño con freba. moi ben. Este é un pisto con sustancia, non? Sí, claro. O sea, Un pisto a galega. é un pisto á galega, sí. Que lle podemos botar ao pisto para que sexa galego? Algo do porco. Touciño. Algo do porco, non? Claro. Era todo vegetal, algo do porco. Así Se non, se queremos facelo vegetal, non lle botamos o touciño. Sí, Está pero riquísimo bueno, tamén. Gústame así, o pisto a min gusta moi teño un pouco de De sustancia. Moi E ben. despois temos por aí o leite co que imos facer o bechamel. Ah, vas facer bechamel? Sí. Vale, vale. Porque despois imos poñelo no forno a gratinalo todo xunto. Ui, como ves, Sí, sí. Como ves? Teño familiares italianos na casa. En serio? Sí. Tes italianos na casa? Sí, Bueno, de Como se Sicilia, chaman? de la vela Sicilia. Está María José, está Tere, está Elisa, nena. Home, a mí italianos non me sonan. Pois sí. Pero son italianos, o sea, ou son de aquí que marcharon alá? A nai é daqui que marchou para lá e casou cun siciliano. Ah. Entón a filla ten as tres E puxo nacionalidades. todo nomes de aquí. María José a filla, sí, sí. Vale, moi ben. Pero así bueno, me gusta, que así me dixeronme foi a idea do touciño foi deles, Sí? Sí. Pois gústame. Ademais, en Sicilia cociñase espectacular. Dentro de Italia sempre sabemos que se cociña moi ben, pero en Sicilia cociñase moi ben, sí, sí. Bueno, entón, este pisto que está facendo a nosa querida Merchi Rodal leva aí un pouco de touciño entrefebrado, Sí, leva un pemento pouco de verde. pemento verde, Estou cortando tamén a cebola, media cebola, dous alliños, e despois, ao final de todo, imos poñerlle eses tomates que xa están sen pel e que son tomates pera. Vale, os tomates, fixetes como fai Xulio moitas veces que os coce, o sea, meteos coces, auga fervendo. escaldos, exactamente, despois meteos en xeo, entón xa lle sai a pel. Xa lle sai directamente a pel, sí. Moi ben, moi ben. Pois que guai. Moi ben, por aí. Moi guai, moi guai. Gustan máis dúas receitas, porque ademais xa sabedes que aquí gustanos moito a pasta neste programa, así que estamos encantados da receita de hoxe. Bueno, creo que chegou un momento de que veña a nosa convidada do día de hoxe que veu da cidade das murallas, cruzou pola A54, chegou a Sigüeiro e veu ata Ordes. Que pase, por favor, Ana de Lugo. Un aplauso para ela.
Hola, queridísima Ana. Hola. Arrímate aquí. Bueno, dixen eu que viñetes pola 54, pero ao mellor viñetes pola de Coruña, non? Claro, Pola outra. Claro, pola outra. Depende, creo que igual che compensaba máis vir pola outra, tes razón. A ver, vamos facer pasta. Vale, os dous van facer pasta. Te pedías así unha pastiña e tal, bueno, pois eles van facer un pesto e un pisto. Para non salir da pé. Claro. Son así, para non salir da pé. Tes un pouco cara de desconfiada. ¿Qué? No, por Dios. No? Si confío totalmente neles. Sí. Veixos todos os días. Sí. Sempre que están, que Xulio estuvo estes días de vago. Correcto, exactamente. Xulio anduvo por aí a Non sei, non sei. Bueno, vamos preguntar a Merche. Merche, a ver, contalle como vai a túa historia. Estou cocendo pasta, estou facendo esta pasta grandota, xigante, estou facendo un pisto Sí. con un pouquiño de touciño e vou facer tamén o bechamel. E despois vou a gratinalo todo xunto no forno cun pouco de queixo relado por riba. Moi ben, Estupendo. Parece Espero ben, que che Sí, guste. ademais o queixo é forte. Sí, é parmesano. Ah, amiga, moi ben. Vale. Bueno, pois a pinta da receita de Merche Rodal é boa, creo eu. Vai estar buísima. Creo eu. E hai unhas semanas, Lucía Sí? Vázquez veo aquí e cos cova das seises fixo como cova dos recheos. Ah, caramba. De carne, ademais, levaba. O sea, era unha receta tamén moi boa que está nas redes sociais e a xente pode buscala. Imos con Xulio Mato. A ver como vai o seu Xulio. asunto. A ver. Arrímate aí que está facendo a pasta fresca. Pasta fresca, Hola, parece benvida, mira, estou italiano. facendo unhos tagliatelle, unhos niños destes que se venden no supermercado de pasta. Mira, vouche empezar desde o principio, vale? Mira, collo un trociño da pasta que xa Vale. deixamos repousar unha horiña, vale? Ainda lle dá, Dá. Ainda lle Botamos dá. Eu un pensei que o pouquiño. da pasta non era o seu, pero... Ora. Un Ai. poquinho de fariña Dalla todo. na mesa. E mira, agora vamos estirando pouco a pouco. Ah, mira. Mira, a masa fixen solo 100 gramos de fariña por cada ovo. Aquí fixen 500 gramos. A botache 500 4 gramos de ovos fariña, que te estive 5 ovos. controlando. No, Ah, equivoqueime. 500 gramos, 5 ovos. Eso é, 500 gramos, 5 ovos. E despois mesturalo ben, deixalo repousar tapadiño con papel film unha horiña. E así temos esta Ten que ser masa... con papel film, Xulio. Sí, para que sube. Ah, vale. Para que sube, non se oxide nada, e despois simplemente estirar. Mira, temos... Isto cócese super rápido, e temos unha pasta fresca que cortamos Claro. e abrimos. Ves? Moi ben, Isto é a satisfacción de facela nós, non comprar Vale, a feita. É moito máis económica, moito máis saudable, É que vai estar máis rica. e faise moito É máis máis rápido. rico. Claro, vai estar máis rica, eso é así. E vou facer un pesto con este brócoli. Pesto con Gustache o brócoli. Sí, Sí. E o pesto? o pesto non sei. Pois mira que ben, que fago con... Que vou aprender. Que fago con... A ver, o pesto é napolitano, nós ímolo facer das aforas, vale? Que non sexa Ti vas tan facer- napolitano. Vale Das aforas. Vale facer galego. De arredores, de Vamos a arredores. facer- Mira, normalmente leva piñós, que tampouco lle vamos a botar un poquinho de anchoa, o brécol, un poquinho de allo e queixo galmesán tamén. Moi ben, moi Vale, ben. sabes como é moi sinxelo e moi rico. Dau con E vale forza, botar Xulio Mato. guindilla. E vamos a botar... Perdón. Non lle vas botar unha callena ou unha guindilla. Sí, unha guindilliña tamén. Gustache que pique, senón non lla boto. Gustache que pique. Home, un pouquiño de gracia, se non? Vale, pois... senón non lla boto, É que só co brócoli pintaba un pouco mal, verdad? Verdad, vai No, estar pero vai así estar como moi ben, moi só Só verás. a solo. outra botalle touciño interfebrado e vai esta Eso. botalle brócoli. Nada. A ver. Vai estar máis Por soso, favor. Xulio. No, menor, xa verás como vai estar moi bo. Bueno, vamos a preguntar a Ana cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis, Ana. É que son moi distintas. Correcto. Porque Clara de Xulio é pasta Arrímate, fresca. Arrímame para ti. A min, sí. Arrímame a Fran. A de Xulio é pasta fresca, pero leva brócoli. Pero leva brócoli. Claro. A mí o brócoli sí que me gusta. Pago pouco porque o meu marido verde non lle vai. Gustou, dixeches dúas veces que che gustaba o brócoli, pero dixéchelo como non convencida. No, porque claro, como el non lle gusta, as mulleres sempre somos as perdedoras, como somos as que normalmente cociñamos. O sea, na tua casa, cardestina Cociño eu. Claro, perdela. Bueno, pois hai que dicir que vai espabilando e que cociñe un pouco tamén, Dame que ti tampouco moito. Bueno, un poquinho sí, non tanto. Seguro que algo máis co teu marido. Seguro que sí. Bueno, Seguro. voute mandar a zona de sufridos, despois chámate, vale? Gracias, Fran. Un aplauso para Ana de Lugo, que está connosco na Volta Escoprata Televisión de Galicia. Bueno, que neste programa nos encanta a pasta, non é ningunha novidade, pero que me dicides do que axuda unha boa salsa? Bueno, hai opcións para todos os niveis, non fai falta ser un chef. Unha salsa de tomate caseira, pois sempre é un bo plan, pero xa metidos nos fogóns, por que non arrimarlle ao tomate picado un pemento, cabaciña, cebola e facer un bo pisto? Aí a cousa xa sube de categoría, e se xa queremos que a nosa pasta parle italiano, animos a probar o pesto.
esta salsa xenovesa de alfábega, allo, queixo parmesano, piñóns e aceite pasados polo morteiro ten cada día máis adeptos, non é de extrañar, porque, mamma mía, que rica está. Mentres vos decidides un dato, pisto e pesto non só comparten hoxe as nosas cociñas, e case todas as letras, senón ata unha mesma orixe latina, pistus, que en galego ven ser como algo que está machucado. Sabíadelo? Pois, se o sabedes, contádeo en @voltascoprato, aí están todas as receitas, as dúbidas, o que queirades, e tamén vai estar a pasta con pesto de Merchi Rodal. Imos aló. A ver, querida, Estás o tempo, tes o tempo contabilizado? como vai o tempo? Como vai o tempo? Queda un minuto, dime. Un minuto, vale. Pi, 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 pi. Un minuto. Mira, Nada máis, É o que queda. temos aquí o pesto. Ole, ole. Así o cheirinho Vale. aí, está Mira, rico. sabes que podemos facer? Que? A pregunta de concurso. Veña, vai. Como se chama ou que receita é a que fai Merchi Rodal? Pasta con pisto. Ui, pensei que te trabucabas, tamén. Dubidaches aí. Como é outra vez? Pasta con pisto. 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euros en xogo. Pasta con pisto. Pisto. Con I. Con I. Con I. Que igual chaman despois e din con pesto. No, con pisto, con I. Eu creo que isto xa está, pois non, liquidado. Pisto, temos aí Diría o eu, ceboliño, está medianamente pimento. liquidado isto. No, digo o cocido, a pasta. Que che falta? Atención. Nada. Crisis. Ah, no. No. Ay, que pena, co que me gustan a mí é crisis en directo. Ah, Para facer Que o mal. bechamel. Temos aquí Vale, moi ben. manteiga, un pouco de manteiga temperada. 25 gramos de manteiga. É a terceira vez que me di a directora que pode sacar a pasta cando queiras. Ah, vale. Pero sí, díxo a director a ti, pero a mí no. No, eu levo che dicindo un cacho, a pasta xa está. A pasta xa está. Pero claro, non che aparecía a tixola. Claro, estaba outra cousa. No, ainda vai ser culpa mía. Bueno. Sí, vamos. Ao Veña. final vou pagar eu, saberás. É que... Imos... Si se che pasa... Que no, que está al dente. Os 12 minutos era para sacala al dente. Vale, vale. Mira que cómodos. Mira que bonita, Que cómodos. Oh, que cómodos. Queres probar unha, a ver se está? Home, así só cocido, Merchi. Por favor, dame cando este Despois, rematado. Veña, vai. Claro. E a manteiga se estáse derretendo na llama, Vamos Puxéchola alá. a tope. Sí. Por ahora temos Aí que está. botarlle a fariña. Voucho pagar. Perfecto. Venga. Deixamos aquí os cóbados, están listos. Moi ben, Os cóbados de Merchi están listos. Saca, saca. Que, Que teño que baixar isto. Ah, vale. Perdón. Moi ben, dalle, sigue dando. Ui, que se che queima. Bueno, a xente está vendo as cantidades aí debaixo, vale, na tele. 25 gramos de fariña, 25 gramos de manteiga, que se ten 25 que... gramos de manteiga, 25 de fariña, e Merchi está aí dando caña porque se lle estaba queimando a manteiga. Quero que o saibades porque é verdad. Non é Non se está mentira. queimando, pero está perfecta, mira, ideal. Sí, sí. Ahora hai que facer a fariña, ten que Cociñarse, un pouquiño, Sí. vale, para quitar ese sabor a fariña. E Está o guai que leite- mola un montón que cando cociñades a fariña, cociñádela para quitarlle o sabor a fariña. Sí. Sabes? A fariña para quitarlle o sabor a fariña. É curioso. Porque se non sabe a fariña cru, Correcto. e a pouca xente gusta a fariña en cru, Queres que lle... Para, Vai, sí. muller, para, porque... como- Ainda vai liar. hai que colaborar. A ver, dime Vaille ti, dando. Ti vaille dando. Joder, que suerte ten Merchi, que lle axudan. Home, claro. Porque Merchi merece, non como a ti. Eso hai que telo en conta. É así. Merchi merece. Sí, no, espabila. Hai que telo en conta, Mais. Sí, ten que ir toda. Oh. No, Oh. cando ti me digas, Va, pesado Dalle, todo. sí, vai dándolle. Wow. Aí Oh. estou, Facendo unha bechamel, Mira, mamá, estou facendo unha bechamel. Sí. Mamá, estou facendo unha bechamel, biches? Bueno, E facendo... pensabas que era parvo, Joder. Mira, que les tinches aí, que sei facer unha bechamel Sí. na tele en directo. Que animalada, mamá. Moitas grazas. Gracias, mamá, por darme a vida. Vou con Xulio Mate. Podía haber dado un pouco máis de sangre. A que, a bechamel? A ti. No, sangue deume, non Mira, ansia para traballar, iso é verdad. Mira. Allo, aguililla cayena, e o brécol que o que fixe simplemente foi rascar así Ah, para que nos caera esta virutiña vale. verde, vale? O resto utilizámoslo para calquera outra cousa, para calquera guiso, porque queiramos. Vale? Toma. Gracias por volver. De nada, cañotas. Ah, pensei que era un premio. Non, sí. Que últimamente reparten moito. Sí, pois mira, para ti. Bueno, por pues volver. moitas gracias. Pero aténdeme, que despois me pilla o todo. Moi Mira. ben. Mira como cambiou a cor. Creo que vexas aí. Sí. Ah, queda como máis fluorescente, Claro, non? queda un verde moito Brilla máis vivo, máis vale? intenso. Sí, Mira, sí. como é tan miudiño, simplemente o levantamos e lle botamos
un chisco de auguiña, vale? Vale. Entón, que nos quede un poquinho duriño, pero que nos quede cociñado. Vale, entón, un allo, unha cayena, Eso é. non? Eso é, unha E cayena. botámoslle pois, só a parte de fora do brócoli. A parte de fora, a verde do parte brécol. de fora. Escoita, podemos botar enteiro escaldar un poquinho o vapor primeiro, vale? Vale. Ou a Buah, vapor que ou nunha bebule, pota. Sí, mira, ahora vamos a retirar porque non queremos moi que nos cambie moito ese cor. É un chorriño de auga, que é o que lle botou tamén, importante, un chorriño de auga. Agora está Eso. canchoa. E ahora estou picando dous filetes de anchoa porque non lle vou botar sal. Vale, botelle unha poquinha a pasta. Bueno, non lle vou botar se non me pide, cando probe, vale? Anchoa tamén a Estáme dicindo que son 4 anchoas, vale? Vale. Voulle botar outras dúas. É increíble que non sabe unha receita. É increíble. É increíble. É que a mí E non despois sabe- o peor é que pero- cociña ben. Que, Pero, a ver, isto é pa gusto. Se non che gusta Sí, sí. moito a anchoa, Home, pero ti non lle podes dicir ás nosas xefas que lle vas botar 4 por botarlle 2. pero se eu voto que fago que me mandan elas. Eu son un mandado. Vale, vale. Bueno, mira. 4 anchoas, que é o que poñía aí. Volta ao lume, vale? Cociñámolas un pouquiño Au, saltome. para que salgan, perdón. No, pues estaba rico. Para que nos salga, vale? E mentres vamos abrindo o limón. Espera, vou pasar aquí unha velleciña. Aquí sigo no lume isto, non? Sí, sigue no lume. Sí, porque é unha receita moi rápida. Estamos facendo todo en directo, como todas as tardes na televisión de Galicia. Moi ben, así me gusta. Vale, mira, que cociño un poquinho simplemente a anchoa, entón xa retiramos. Vale. E agora, exprimimoslle o zume dun limón. Vamos a botar só medio, pero podemos botar un enteiro, Pero vale? este tiña bastante zume, Este ten moito zume, Este sí. ten zume, sí. Vale, Só medio, que aquí cae un oso. vos sacámolo. Eh? Moi ben. E a pasta, tío, que estás por aí, pero... A pasta xa cocín, mira, coceu, xa nada, cocín. un par de minutos só. Ves? A ver, Xa espera, está. mostra ya a Galicia que se vexe. Ah, están a vendo aí. Vexe aí, Quieto aí, mira, quieto aí, mira, quieto aí, que mira, está mira, a mira. cámara apuntando, chore Isto é unha maravilla. Aí, quieto. Isto é unha maravilla. Isto vai ir agora pa aí. Pero primeiro vamos a rematar. Isto que estuvo nada, un par de minutiños. Desde que frota, un minutiño, vale? Vale. E agora vamos a relar Moi ben. o queixo aquí. Fora do lume xa. Wow. Bueno, vamos a deixar a Xulio aí con esa pinta maravillosa, porque a verdade que o aspecto E agora vai a pasta. dá pa aquí. gusto. E vai meterlle a pasta aí dentro. Imos con Merche repartir cartos, veña. Vamos alá. Bueno, a pasta está cocida. Espera. Sí. Non queres que traballe, non queres que traballe. José de Teo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben, sentado mirando para vos. Moi ben, esa é boa cousa, Mentres teñas a televisión prendida é boa cousa. O sea, Sí. como se estás facendo footing, a mí dame igual. Pero tens que estar vendo a televisión. Quen puidera facer fútbol. Bueno, home, a ver, quer dicir, non vai a ser que che sente mal, tampouco saias da casa para correr, Non vai a ser que che sente mal, é mellor que fajas unha das receitas do programa, A vale? min cómeme primeiro o lobo. Oye, se tiveras que escoller unha das dúas, cal collerías? Oi, eso sí que é difícil. Xa, é o que suele... Últimamente é difícil. Ui. A miña pasta encanta-me toda. Claro, pásache como a min. Pero bueno, entendo que estiveches atento ao programa, estás no so... A min gusta moito o pisto. Ah, o pisto. Vale, pois aí vai a pregunta. Como lle vai gustar o pisto? Como se chama a pasta que está facendo Merche Rodal? Está aí, José. É a que che gusta, quedou José. Quedou mudo no mellor momento de todos, José? Ah, José. Ah, José, quedaste sin cobertura. Bueno, podes volver chamar, José, a ver se che podemos dar os 50 euros, ainda que dixo xa pisto. É non? que dixo que lle gustaba. Claro, é que... Bueno, a ver se podemos falar con el, senón eu entendo que lle poderemos mandar os 50 eurinhos porque xe dixo pisto. E vámonos volver vos persoas con José de Teo, falamos un minutinho con el. A ver, que? O forno, 4 minutos, botei de por riba. A bexamel. Da pasta, o pisto, a bechamel e Está unha o pasada, queixo parmesano. 4 minutos a forno, a tope. Bueno. Quero que gratine. Vou contar unha cousa Ven. que non debería contar, pero vou contar. A ver. Neste programa hubo así unha aposta así entre xente de que non dabas feito a receita no día de hoxe. De verdad? Pero conseguíchela facer. Que duda había? Bueno, Que clase de... a ver, Eu non sei de que fala. Que clase de apostas facedes? bueno, si, apostamos céntimos, pero é unha aposta. Unha aposta. E ao final deulle tempo, así que voulle pedir un aplauso á xente para a nosa Merchi, porque lle deu tempo. Bo público da Voltas co Prato, veña, imos con Ana de Lugo. Vamos aló. Aí está. Hola, buenas.
Aquí está Ana de Lugo. Por onde ves? Por aquí? Ai, Moitos rizas. como estás? Eu ben. Sí. Contenta de estar aquí, como sempre. Bueno, os de Lugo ben. Non trouxen un micro, pero bueno, háselle escoitar. Como está vostede? Gracias por usted. Muy bien. Ah, está ben. É moi cómodo. Sí. És de Lugo? Es un de Lugo. De onde, se pode saber? Ali de cerquilla da muralla. De cerca da muralla? Ah, bueno, eu... Entre a muralla e a estación. Sí, bueno, pois mira, eu non son de lonxe porque meus abuelos viven na Ronda das Fontiñas. Ah, pues mira. O Louzers. Andamos aí. Andamos aí. Andamos aí. Vamos a preguntar a Ana. Ana, a ver, das dúas receitas... Pois sí que está complicado, máis que nunca. Teño moi boa pintar dúas. Sí. A ver, eu son moito de touciño. Xa lle vou adelantar a Xulio. Veremos a ver que pasa. Chámote nun minuto, vale? Gracias. Un aplauso para Ana de Lugo que está con nós con a volta ao Escoprato da Televisión de Galicia. Veña, vamos alá. Merchi, está soando o can. Está soando o forno? Ando o can aí de Merchi, ando o Ai, can de Merchi. que 4 minutos máis raquíticos, Na casa da Belli, 4 minutos de verdad. Que 4 minutos máis raquíticos acaba de decir, Che, non sabe o que dura o programa agora. Non sabe o que dura. Igual ainda non perdí Abre a aí. aposta, Ai, abro eu. Abre. Bueno, un Bueno. par de minutos podía estar, pero bueno. Bueno, Pare- eso, na casa 4 minutos de verdad, vale? Derreteuse un Aquí foi pouquiño. minuto 30 segundos. Vamos a dar un tachán a Merchi Rodal, que está espectacular esa pasta. Moi ben, Merchi? Cheira moi ben, a recende iso. Sí. Huele moi agora? ben. Por ben. Hola, que boa pinta. Sí. Epa, sí. Ai, Ben, que ¿no? rico. Que Órdenes rico. máis. Moi rico. Aí está. Moi rico, aí está. Ah, para. José de Teo. Hola, outra vez. Veña, rapidamente, que che queremos mandar os 50 euros. Que receita fai hoxe, Merchi? Pasta con pisto. Moi ben, 50 euros que marchan para Teo. Aí está, José. Un bico moi grande, gracias por chamar outra vez. Vale. Veña. Veña. Hasta loguinho. Un Chao. abrazo. Vamos con Xulio Mato rapidamente. Veña. Eso Bueno. Increíble. Eso estou, mira, eso é. Increíble, don Xulio, Sempre atei, pero como non hai pasta ao pesto sin alfábega, pois por Aí menos puxeche. poñemos ya para decorar, e o que lle gusta, acompaña o que non está. Ana, xa chegou o teu momento, así que Ana, levántate e ven probar. Veña, un aplauso para Ana. Vou a probar. Ven por aquí. Arrímate lá para probar. Vai probando rapidamente, mentras tanto, de que é o pesto de Xulio? Xulio? De brócoli? De brócoli, 664-483419. De que é o pesto de Xulio? De brócoli. Aí está, chamade 50 euriños en xogo. Temos a Ana de Lugo probando agora mesmo. E aí, chamala, inmediato. Vamos a Cedeira. Lorena, que tal? Boa tarde. Hola, Rápidamente, de que é o pesto de Xulio? de brócoli. Moi ben. Moi ben, 50 euros que marcha. Aí está, para Cedeira. Lorena, un bico grande, vale? Xa marchou. Chao, Lorena. É que te Bueno, teño que dicir a probache casa os do dous, xa. programa que te der moita prisa sempre. Sí, é Porque verdade. eu tiña é que me quedar aquí a certo. cenar. Pero xa probache os dous. Pois, Ala. sabes que pasa? Aquí empezamos a cociñar e a falar cómenos o tempo, cómenos o tempo. Sobre todo ti a cociñar. Exactamente. Pois Ana de Lugo, despois de comer e de probar, quen gaña o voltas co prato do pesto e do pisto? Pois hoxe merche. Merchi Rodal! Sinto moito, Seu Xulio. Torrecillo, aí está. A deusa das tortas, agora tamén é a deusa da pasta. Señoras e señores, vémonos o lunes con máis receitas. En donde? Aquí, na Voltas co Prato. Chao.